Que tal, boas noites? A semana arranca co anuncio do comezo de varias obras na cidade. Vanse investir 2,5 millóns de euros. De contado vemos os detalles de todos eses proxectos. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. O Goberno local de Pontevedra dá luz verde ao inicio das obras por valor de máis de 2,5 millóns de euros en diferentes puntos da cidade. Deste investimento, máis de 1 millón de euros irá destinado á reforma da Rúa Virxe do Camiño, o seu entronque con Eduardo Pondal e as rúas que chegan a ela, Mariscal Pardo de Cela e José Casal. O Goberno local en Pontevedra dá luz verde ao inicio das obras por valor de 2,5 millóns de euros en diferentes puntos da cidade. Son de diversa tipoloxía, é dicir, desde obras no rural, obras nos barrios, obras de accesibilidade, asistencias técnicas, etc. Non? Vou unha por unha. A Xunta de Goberno local axudicou a reforma integral da Rúa Virxe do Camiño, a primeira das actuacións en carteira do Concello para mellorar o camiño portugués o seu paso polos barrios. A obra foi adxudicada á empresa oresa por máis de 1,1 millón de euros e afecta, ademais da Rúa Virxe do Camiño, a súa cabeceira no entronque coa Rúa Eduardo Pondal e as rúas que desembocan nela, Mariscal Pardo de Cela e José Casal. Unha vez concluído, pois se lle adxudica á empresa, xa dixen, oresa, por 1.146.785 euros. Ao mesmo tempo, esta empresa pois se compromete a facer todas as melloras que tiñamos contempladas, melloras que ascenden aproximadamente a 125.000 euros. En que consisten? Pois consisten en melloras na pavimentación da propia rúa, mellora da pavimentación en Mariscal Pardo de Cela, José Casal e entronque con Eduardo Pondal e, por último, mellora no alumeado tamén de todas estas rúas. A Xunta de Goberno local aprobou tamén esta mañá a contratación dunha asistencia técnica para facer unha análise e redacción de pregos técnicos e administrativos e valoración do servizo de recollida de lixo e derivados. A empresa adxudicataria foi Lagares Oca por 66.550 euros. O deputado provincial Carlos López Font cualifica de auténtico escándalo a taxa de 60 euros que cobra o Ministerio de Facenda no proceso de revisión catastral. Font lamenta que os alcaldes e alcaldesas do PP non defendan os seus veciños do afán recaudador do goberno de Rajoy. Una tasa que es impuesta, una tasa que los ciudadanos no pueden esquivar y que desde luego nos parece absolutamente inconcebible. A mayores se está generando en los ciudadanos un problema y es que algunos están pensando que con esta tasa de 60 euros supone una regularización y que ha quedado listo su proceso de revisión. No. Los 60 euros, como creo que ha quedado claro, son para todo lo que supone el procedimiento y posteriormente se derivará lo que corresponda. Carlos López Font quixo despexar as dúbidas que se están producindo en algúns concellos da provincia cando os seus veciños se atopan cos recibos do oral no que figura esta taxa, que non supón en si só a revisión do catastro, senón simplemente unha taxa polo proceso de revisión. Font lembrou esta mañá que o papel do oral é simplemente de recadador. O oral, dixo, só se dedica a tramitar lo que cada concello remite aos seus veciños e veciñas. O deputado provincial salientou que estamos a falar dunha regularización catastral que comezou de oficio no 2013 polo Ministerio de Facenda para detectar alteracións na base impoñible do IBI que se acompaña dunha taxa que deben de pagar os cidadáns. O obxectivo da taxa é para pagar o proceso de revisión do IBI en cada inmoble que realizan empresas privadas e que, segundo López Font, supuxo en 3 anos uns ingresos de 108 millóns de euros. Por estas razóns, Font pide como deputado provincial a parálise desta taxa que considera escandalosa para a cidadanía. Os veciños de Médico Ballina concentráronse nesta fin de semana na rúa para exixir o parque infantil que o Concello se comprometeu a habilitar nos antigos terreos do Adif. Xogar non é un luxo, é unha necesidade, ou, señor alcalde, necesitamos un parque, foron algunhas das reivindicacións que puideron lerse nos cartéis da concentración.
Os veciños de Médico Ballina concentráronse na fin de semana nesta rúa para reivindicar a construción dun parque nesta zona da cidade. Xogar non é un luxo, é unha necesidade. Señor alcalde, necesitamos un parque. Os nenos de Médico Ballina queremos xogar son algunhas das reivindicacións que puideron lerse nos cartéis cos que os residentes da zona sinalizaron a futura zona de xogos. Y aquí la zona esta de Lérez y Médico Ballina en concreto está bastante abandonada, sobre todo a nivel de los críos. Yo veo mucho por ahí a Lores que sale en la televisión, que va a Tokio y vende el modelo de ciudad, no sé, del ciudadano, ¿no?, de andar a pie, pero en esta zona de aquí de Pontevedra, del municipio de Pontevedra, no llega esa teoría. Os veciños lembraron que o concelleiro nacionalista Luis Bará xa lles prometera no ano 2015 a construción deste parque infantil. Tanto aquí detrás para hacer un parque infantil y ahí hacer unas pistas de fútbol y de baloncesto y tal, multiusos, pero nada, a día de hoy nada. Y ya están los terrenos estos, eran de Adif y ya están cedidos al ayuntamiento, según dicen. Unha movilización apoiada tamén polo PP, que nes teñen claro que volverán a levar a pleno esta reivindicación veciñal. Y pasan los años y estos vecinos, estos niños siguen creciendo y muchos crecen sin tener un parque. No es tan complicado poner un parque aquí, el papeleo está todo arreglado y nosotros lo que vamos a hacer es llevar una nueva moción al pleno del Concello de Pontevedra para pedir que de una vez estos niños puedan jugar y tener un parque donde jugar en su barrio y cerca de sus casas. La verdad es que el alcalde de Pontevedra está claro que una vez más está dando síntomas de que está desconectado de Pontevedra, ha desconectado de Pontevedra y Pontevedra necesita un alcalde conectado con la ciudad y este señor, el alcalde de Pontevedra, está muy desconectado de su ciudad. É unha movilización onde tamén estiveron presentes os representantes da Marea, Anxo Senén e Manuel Fontán, que reivindicaron un plan xeral por barrios e por parroquias de parques e instalacións deportivas, co fin de que todos os veciños da cidade conten cos mesmos privilexios e servizos sen importar a zona onde residas. En Poio presentaron nesta xornada a iniciativa Educándonos no Patrimonio en Activo, unha actividade destinada a estudantes de primaria deste concello e que ten como fin achegarlles o patrimonio de Combarro dende unha perspectiva histórica. E no que pretendemos pois é dar a coñecer o noso municipio, dar a coñecer a nosa cultura, dar a coñecer o noso patrimonio. E falando de patrimonio, o fío desta actividade é poder achegar aos escolares a Combarro. Que coñezan Combarro, pero sobre todo que coñezan Combarro dende unha perspectiva histórica, dende unha perspectiva propia de Combarro, patrimonio, algo que queremos poñer en valor. Que no resto das súas vidas vai a contribuir pois un pouco máis ao que o coñecemento de Poio, a ese cuidado e a ese respeto que hai que ter polo noso patrimonio, polo noso entorno, e que en definitiva son iniciativas que sin deixar de ser lúdicas ou deportivas, como neste caso, pois contribuyen a educarnos un pouco nesto que se pretende de ter un pouco de respeto polo noso e de coñecemento tamén polo noso. Esta cita terá lugar este venres día 27. Nela participarán escolares de 5 centros do Concello de Poio. Alumnos de entre cuarto, quinto e sexto de primaria serán os protagonistas destas visitas que serán guiadas por Tamara Andrés. Unha cita que comezará a primeira hora da mañá, xa que será o propio Concello o que vai poñer autobuses de recollida ás 9:30 en cada un dos centros que participan. Coñecer o significado e a orixe da palabra Combarro será un dos obxectivos desta iniciativa, que tamén terá como fin empapar da historia desta vila tan tradicional a estes escolares. Dende a Concellería de Educación e dende Patrimonio non descartan estender a outros puntos do Concello esta iniciativa. A obra de María Victoria Moreno percorrerá os concellos de toda a provincia de Pontevedra. A Deputación pon en marcha a iniciativa A Escena, na que 6 compañías de teatro representarán adaptacións de diferentes textos da escritora homenaxeada no Día das Letras Galegas deste ano. Segundo explican dende o Goberno provincial, esta é unha nova aposta para democratizar a cultura. A Deputación de Pontevedra e 6 compañías teatrais levarán por toda a provincia as obras de María Victoria Moreno. As actuacións chegarán a todos os concellos de menos de 50.000 habitantes e o Centro Infantil Príncipe Felipe de Pontevedra. Con este programa o que tentamos unha vez máis é democratizar o acceso á cultura a todos os concellos da provincia, que realmente pois
calquera persoa viva onde viva pois poida ter teatro de calidade e poder acceder aos contidos que se programan por parte da Deputación para ser inseridos na programación dos concellos. Matriosca Teatro representará a señora que pasea pola rúa con dous cans preciosos. Viravolta, Títere Seis Dedos dará vida ao conto Can Branco, Can Negro, mentres que o espectáculo Mar Adiante será interpretado pola compañía Odaico. E, ademais de unha conmemoración, unha celebración da obra e da vida de María Victoria Moreno, queremos que sexa tamén unha celebración de todas esas figuras que son referente para nós na vida e que nos fan mellores persoas. Ao descubrir que María Victoria tiña un texto, un conto para nenos no seu libro Eu conto ti cantas, que se chama Can Branco, Can Negro, ese conto está escrito en forma de romance. Entón decidimos adaptar ese conto á visión, á forma de facer dos cegos con Monifates. E ela vai xuntando a outros contos que saca do armario e os une cun fío conductor que é o arroás e un soño dela que é un barco escola. Nos agarrámonos a esta idea do barco escola e do arroás, ese fío conductor, e construímos un espectáculo no que en realidade é un soño. A estas obras súmanse Leonardo e os Fontaneiros, Anagnórise e unha historia de amor. As compañías farán 10 funcións que serán de entrada gratuita. O día deixa máis de actualidade en Pontevedra que repasamos de contado. O Partido Popular de Poio agarda que o Goberno non volva a intentar impoñer o regulamento do cemiterio ás espaldas dos propietarios. A formación recorda que no ano 2015 o Executivo votouse atrás ante o rexeitamento veciñal e comprometeuse a convocar un pleno extraordinario que non chegou a celebrarse. Agora os populares denuncian que o proxecto de orzamentos de 2018 inclúe unha partida para a ampliación do Camposanto. Pontevedra é a comarca galega con maior índice de accidentes laborais mortais en 2017, así o asegura Comisións Obreiras nos datos que vende facer públicos para conmemorar o sábado 28 de abril o Día Mundial da Seguridade no Traballo. Durante o ano pasado contabilizáronse case 1.600 accidentes na comarca, nos que houbo 1.547 feridos leves, 42 lesionados graves e 8 mortos. A Fundación Provincial Banco de Alimentos recibiu esta fin de semana máis de 4.000 kilos de comida na campaña O Zampa Kilos Solidario desenvolvida en Pontevedra, Vilagarcía, Marín e Lalín. Uns 70 voluntarios participaron nesta recollida que permitirá ao banco recuperar o stock de produtos básicos do seu almacén de Faustino Santalices para seguir axudando ás preto de 5.000 persoas que atende. A permanencia matemática na Liga Sobal do Teucro terá que agardar. Tras a derrota desta fin de semana no derbi fronte ao Cangas, o Teucro faltalle un punto para asegurala. Terá que conseguir este punto nun dos 3 partidos que quedan por diante nesta liga contra o Cuenca, o Vidasoa ou o Barcelona. Os teucristas deixaron escapar unha nova ocasión de pechar a liga e de paso deron vida a un Cangas que creou máis nas súas posibilidades, levado polo aire por unha afección que non deixou de animar os seus en todo momento, ata chegar a pagar ou polo menos minimizar a local, dando un paso de xigante cara a unha permanencia que non fai moito semellaba imposible pros do Morrazo. O resultado final Teucro 23, Cangas 25, un resultado axustado que lle permite ao Cangas respirar en Liga Sobal e o Teucro seguir loitando por facerse con ese punto que lle daría o descanso absoluto na máxima categoría do balonmán en español. Pois así poñemos o punto final a este tempo de actualidade en Canal Rías Baixas. Poden seguir informados na nosa páxina web canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30. Que pasen boa noite.